Cada vez está máis de moda e cada vez supoñen un maior desafío para unha comarca tan turística como o Salnés. Pero a Mancomunidade ve no turismo de autocaravanas unha oportunidade como ferramenta desestacionalizadora e como polo de atracción de novos visitantes. Dende a Mancomunidade do Salnés, pois o que estamos é precisamente, de feito xa se fixa, acabamos de presentar o proxecto, digamos, do plan estratégico do turismo, que ao final pois o que nos permite é identificar, pois todas as plazas que poidan existir que hai no que é a Mancomunidade e ao mesmo tempo plantexar pois esas posibilidades, non, de futuro no que pode ser o turismo de autocaravana. Esa proposta inclúe un modelo de ordenanza e tamén pon sobre a mesa a posibilidade de crear novas áreas para estes vehículos en concellos do interior da comarca. Unha oportunidade moi importante para o turismo de interior, o turismo dos que somos concellos máis do interior, como poden ser Meis, pode ser Ribadumia ou tamén pode ser mesmo Meaño, non? Polo tanto, eso de alguma maneira pois nos permitiría pois que a costa pois quedase un pouco máis libre e que os propios concellos un pouquiño máis de interior, que temos outras oportunidades turísticas tamén, pois desconxestionar pois o que pode ser pois ese turismo de autocaravana en concellos pois moi específicos, non? Unha oportunidade, entende o presidente comarcal, que permitiría tamén a outros municipios costeiros alixeirar a súa presión turística, tendo en conta ademais que neles a oferta para autocaravanas é privada. Como pode ser o caso de A Illa, mesmo Grove ou calquer outro concello no que, pois sabemos xa que hai un número importante de autocaravanas e creando pois esta rede de caravanas, de espacios para caravanas no que pode ser a comarca, pois descongestione, polo tanto é unha oportunidade para os que estamos máis no interior e trata de oxigenar precisamente pois esas zonas que están máis con máis número, que a veces é dificultoso tamén para a xestión propia deses concellos. Este plan estratégico marca como horizonte o 2028. O seguinte paso será coordinar cos distintos concellos esta folla de ruta co obxectivo de captar fondos de outras administracións para a creación desas novas áreas públicas de autocaravanas. Segundo os cálculos da propia Mancomunidade, precisaríanse unhas 300 prazas para dar resposta a toda a demanda.